Bolseiros e alumnos da TIC traballan estes días a contrarreloxo. Poñen o foco na promoción do Guateque que a Asociación contra o Cancro en Lugo celebrará o vindeiro 28 de abril polo seu 60 aniversario. Por medio destas fotografías, un montaje de fotografías con... Bueno, un poco gracioso porque es una fiesta, es un festejo del 60 aniversario para que la gente se anime a bajar. Fotomontaxes que comenzarán a circular pola rede para animar a xente a colaborar neste evento benéfico que fará retroceder aos asistentes a un auténtico guateque dos anos 60. Un rayo de sol, oh, oh, oh. Os que acudan poderán bailar hits sesenteiros como Un rayo de sol, coas actuacións de grupos como Los Diablos, Limón e Sito Sedes, compoñente dos Satélites, ou marcarse un bo rock and roll ou twist grazas ás clases que impartirán alumnos da Escola Lucense Star Dance. Vai ser unha actividade totalmente diferente que se suele facer en Lugo. Pero ademais da súa difusión, a TIC está a colaborar na produción e guión do evento que terá lugar durante todo o día no pazo de feiras e congresos. Unha práctica pois, que me deixa, me permite ver como é o mundo laboral en realidade, ir traballando sobre a marcha, xa que é un evento non que se leva todo planificado, se leva ser planificado, pero claro, ser un evento no que participa moita xente, pois, pode ir cambiando a medida de que vai transcurrindo. É unha forma tamén moi importante para nós, que é unha forma de que colaboren os alumnos, exalumnos, que fagan prácticas en escenarios reales. É unha forma de ver o que significa facer algo en directo, non sobre un papel, sino sobre a marcha. Tamén instalarán dous sets para que os que pasen polo Guateque poidan levar unha fotografía ambientada nos anos 60 en riba dunha vespa e gravaránse a aqueles que queiran contar os seus recordos daquela época. Con un croma que vamos a montar detrás dello, se harán unos montajes de fotografías, con, sobre todo de calles de Lugo de los años 60, y luego a mayores el stand de memoria digital, donde la gente podrá contar sus recuerdos de los años 60 y se colgarán después a posteriori en la página web de memoria digital. Y é que colaboracións como esta coa Asociación Española contra o Cancro son un dos nosos principais piares. Colaboramos con casi 200 empresas, 200 asociacións, estamos aí para difundir todo o que fagan. Axudarlles en que se conozcan un pouco máis, axudar en que, en este caso, en que recauden fondos, estamos para eso. Así que xa o saben, o vindeiro sábado 28 de abril Lugo porá o filtro do branco e negro para irse de Guateque por unha boa causa.